tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Localia Televigo. Contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del Conselleiro de Educación e Cultura, don Román Rodríguez. Que tal? Buenas tardes, boas tardes. Hola, boa tarde. Nun día moi especial, desde outubro do ano 2017, en Vigo, inauguramos no Museo do Mar esa exposición dedicada ao Pergamiño Vindel, casi nada unha xoia da nosa literatura e da nosa fala, non? Bueno, é un día, creo que importante para a cultura galega, para a cultura de Vigo en particular, é moi importante do punto de vista simbólico para Vigo, como lugar onde se vai facer a exposición, e para Galicia, non? O Pergamiño Vindel é, sin dúbida, pois unha xoia, unha das claves de bóveda da nosa cultura, é un documento de 800 anos, en torno a 800 anos. Case nada, Case nada, que, en certa medida, pois fixa pois o inicio pois da nosa cultura, é unha das piezas fundacionais da nosa cultura, é unha pieza fundacional tamén da nosa lingua, non? E tamén nos fai pensar, en certa medida, o que foi Galicia fai 800 anos, o que era Galicia, e telo como referencia para a Galicia que queremos para o futuro. Estamos falando fai 800 anos dunha lingua culta, dunha lingua utilizada, neste caso polos reis, e que se empregaba como unha peza fundamental para, neste caso, cantar unha oda pois a sensibilidade das persoas e tamén vencellada moi importante co Mar de Vigo, non? E creo que en iso nos debe levar a estar orgullosos do que fomos como país, da importancia que ten tido a nosa lingua, a nosa cultura, da importancia que ten hoxe tamén a nosa lingua e a nosa cultura, e sobre todo ten que darnos forzas para mirar ao futuro pois cun orgullo sano, cun orgullo integrador, e pensar que somos un pobo vello con moitos anos, con moita trayectoria, e que temos por diante pois un futuro que vamos a ter que pelexar e ganarnos. Un exemplo da lírica medieval non somente da lingua galega, sino tamén a nivel europeo, porque dos poucos pergamiños onde, por exemplo, incluso figuran as notas musicais conforme habería que tocalas, non? Poucos documentos hai, estou falando de toda Europa da época medieval, como este. Sí, hai moi poucos documentos, técnicamente se di que foi feito por 4 mans, onde hai, digamos, os escribintes dos poemas e hai tamén os que facían a caligrafía das notas musicais. En certa medida estamos a falar dunha pieza prácticamente única, hai moi poucos documentos desta importancia, e o feito da súa importancia e do peso que ten na cultura e na lírica non só galega ou peninsular, senón na lírica europea e, por tanto, mundial, é o feito onde estaba depositada. Este pergamino está, digamos, nun dos grandes templos da cultura universal, onde hai unha das mellores coleccións, senón a mellor colección bibliográfica do mundo, non? Que era a librería Morgan, non? Na Morgan comparte protagonismo, con piezas como poden ser a primeira Biblia de Gutenberg, non? Ou con partituras orixinais de Mozart. Eso nos ten que facer ser conscientes da importancia histórica, patrimonial e cultural que ten o pergamino, e o feito de que estea xenando tanta expectación, porque estamos ante unha pieza única, e a inauguración que vamos a ter pois en moi breve tempo, pois é sin dúbida pois o acto cultural o máis importante pois de Galicia en este ano, non? E ademais, isto non se queda só nunha exposición, é ademais se vai xerar en torno ao pergamino pois un programa de actividades educativas, académicas, musicales, de ocio, para que de algún xeito este documento nos faga sentir orgullosos do que somos e chegue pois a todos os galegos, e todos os galegos sepan que fai 800 anos en Galicia, en Vigo, se cantaba nunha lingua culta, tiñamos unha lingua digamos, utilizada a nivel cultural, e que en certa medida pois todos temos que coñecelo e estar orgullosos pois desta xoia que vamos a ter aquí pois aquí ao lado prácticamente. De feito, é un dato histórico que o portugués, o galego-portugués, naceu precisamente no Reino de Galicia, é dicir, o que hoxe en día o idioma galego máis o portugués naceu precisamente no Reino de Galicia. Falaba vostede que está na Morgan Library, que iso é un exemplo, iso ven a reflectir a importancia deste documento, e tamén ven a reflectir o complexo que foi conseguir amosalo aquí.
onde pertence, no, a nosa terra, a Vigo, porque isto foi un traballo de moito tempo. É a primeira vez, se non me lembro mal, que sae da Morgan Library, está a universidade quen, digamos, avala e quen responde por todo isto, porque isto non é coller un documento e amosala aquí e a la veña. Ao contrario, ao Detrás contrario. hai un traballo de moitos meses, porque non é fácil, non, que che presten unha xoia como esta, non? Non é fácil, ni moito menos, e aquí eu creo que hai un traballo colectivo, non? Aquí fomos sumando esforzos e fomos sumando vontades hasta chegar a este proxecto, non? Isto naceu con a persona de referencia, con Ciprián, coñecido por todos, co psiquiatra, que en certa medida foi quedou da Fundación Meneda, quedou o primeiro paso en este ámbito. Posteriormente se involucra a Universidade, posteriormente se involucra a Xunta de Galicia e todos xuntos fomos capaces de construir pois un proxecto que a Morgan confiase en él. Non? A Universidade fixe un traballo moi importante para ser capaz de convencer a propia Morgan, a propia institución, que vamos a coidar o seu pergamino como se fora unha xoia, como estamos a facer, como é. Nós, dende o punto de vista da Xunta de Galicia, unha vez empezamos a traballar coa Universidade, nos puxemos a total disposición para sacar adiante un proxecto, como se dixen, estratégico para a nosa cultura, e todos xuntos creamos un produto, creamos un proxecto, fomos capaces de sacarlo adiante, contamos coa complicidade, que non é nada fácil, da propia Morgan, houve moitísimos frecos que tal. É un documento moi delicado, hai que ter en conta que estamos a falar de 800 anos. De feito, foi restaurado ou tratado en varias ocasións. Sí, foi restaurado, e tamén é certo que a propia historia do pergamino case é unha aventura, non? De feito. Aparece nun anticuario a principio de século, forrando un libro de Cicerón, posteriormente aparece en Suecia, hasta que fai 40 anos aproximadamente aparece, como xa digo, nun dos grandes contenedores da cultura universal como é a Morgan, non? E a partir de aí creo que houve un exercicio de xenosidade da Morgan, un bo traballo de xestión por parte da Universidade e por parte da Xunta nos sumamos dun xeito entusiasta a este proxecto para organizar e coordinar pois un conxunto de actividades que, como xa dixen, nos faga sentirnos orgullosos da importancia que ten este documento para Vigo, para Galicia e eu hasta diría para a cultura europea. De feito, se non me equivoco, no pergamiño é a primeira vez onde aparece escrita a palabra Vigo. Efectivamente, é a primeira vez, na primeira liña da primeira cantiga, Ondas do Mar de Vigo. Ondas do Mar de Vigo, non? No fondo, pois é unha muller que está chorando ante o mar por o seu amado que non acaba de chegar, non? É un pouco o resumen das cantigas de Martín Codas, non? É se di tamén que é unha especie de carta fundacional de Vigo, porque é a primeira vez nun documento histórico desta relevancia que aparece esta palabra. O seu autor é Martín Codas, un dos trovadores, xunto con o trovador mendiño Xan de Cangas, por certo, a quen se lle dedicou o Día das Letras Galegas a uns cantos anos, tamén dá importancia do que significa para a cultura galega, que recibiran esa honra, non? De seren eles os escollidos, me parece que no ano 99. Sí, non fai moito tempo, fará 10, 12 anos aproximadamente, sí, foron os tres grandes trovadores do seu momento, os tres trovadores, Xan de Cangas, Martín Codas de Vigo e Menciño. Era unha tríada pois de artistas, de trovadores de primeiro nivel e efectivamente nos volven ao que estábamos falando antes, é dicir, da importancia e da potencia cultural pois que tiñamos en Galicia pois fai 800 anos. Non quería entrar en polémicas políticas porque, de feito, a Morgan Library o que pediu foi iso, que non se entrara isto en discusións políticas, pero, aínda así, asoubo, de que si vai nun primeiro momento no Museo Marco, de que por que vai no Museo do Mar que ten máis vinculación coa Xunta de Galicia, un pode pensar tamén, hombre, a Casa Galega da Cultura ali na Praza de Princesa, por que no Museo do Mar? E que é o que ten acontecido estes meses para que, se nun primeiro momento se tiña pensado no Museo Marco, non fora lá? Tamén sin ánimo de xerar ninguna polémica, porque creo que non o merece. E a Universidade non lle gusta isto das polémicas? No, e creo que non o merece, digamos, o acontecemento, non debemos intentar xenerar dúbidas. Obviamente, inicialmente, a Universidade contaba ter a colaboración do Concello e contaba ter a colaboración do Museo Marco, por as razóns que descoñezco, que quizás tampouco me toca a min explicadas, o Concello renunciou a participar en este proxecto, renunciou voluntariamente, está escrito nas hemerotecas, non? Obviamente, a Xunta de Galicia, en certa medida, veu que este proxecto era estratégico, non só para Vigo,
para Galicia e incluso, como se dicen, a nivel europeo, ¿no? E participamos e nos involucramos a tope en este proxecto, ¿no? Obviamente, vendo a temática, falando do Mar de Vigo, e estando a Xunta de Galicia involucrada e coorganizando todo este proxecto, nos pareceu que o Museo do Mar, que é un museo do Mar de Galicia, pero que está aquí en Vigo, en Alcabre, nun emplazamento fantástico desde o punto de vista paisaxístico, bueno, e que é unha construcción do punto de vista arquitectónico de primeirísimo nivel, nos pareceu un sitio moi adecuado. Houbo que facer un investimento importante para acondicionar e crear dentro do actual museo unha especie de micromuseo. Correcto. Porque hai que decir que esta exposición non é solo o Pergamiño Vindel, sino que vai a estar rodeado de outros elementos históricos, tamén de outras pezas, tanto arquitectónicas como manuscritas. Pero bueno, eu creo que se Martín Codas vivida hoxe, lle gustaría que o seu pergamino este xusto ao carón das ondas do Mar de Vigo, porque non hai que esquecer que o Museo do Mar está ao carón do mar, e en certa medida poderíamos imaginar pois a que era cortesana de fai 800 anos cantando pois ao seu amado perfectamente no Museo do Mar, non? En definitiva, creo que o realmente importante é que o pergamino está en Vigo, está en Galicia, está no Museo do Mar, e máis alá pois de piques políticos que poida haber, que creo que co tempo se diluyen, como dicían aquela película, como as lágrimas na choiva. E sobre todo que haxa moita xente que vai a velo. Eu non sei se a Xunta manexa interiormente, o conselleiro na cabeza, cal é esa delgada liña vermella que separa, entre comiñas, o éxito do fracaso de canta xente lle gustaría que fose a ver o pergamiño, polo que fala de nós, polo que representa para nós. Facendo un cálculo rápido, tendo en conta que en torno a 30.000 personas pasan todos os anos por o Museo do Mar, tendo en conta que isto é medio ano, partimos de un mínimo de 15-20.000 personas que seguramente van a ir sin ninguna dúbida, non? Pero creo que isto que se vai a multiplicar, non sei se por 2 ou por 3, pero estou seguro que unha moi significativa porcentaxe da poboación galega vai ir ao Museo do Mar a ver o pergamino e ver toda a exposición que está en torno del, non? Por qué? Primeiro, porque os medios de comunicación fixetes un traballo moi importante de comunicación respecto á importancia e a trascendencia que ten o pergamino para a nosa cultura, non? E segundo, porque creo que Galicia é un pobo que tamén ten necesidade de identificarse cos seus símbolos e ten necesidade tamén de recoñecerse a sí mesmo. E esta exposición nos vai permitir eso, nos vai permitir pois, que calquer persona, un escolar, un traballador, un xubirao, un ama de casa, calquer persoa, poida ir e darse conta da importancia histórica que ten tido Galicia. E creo que iso vai a ser un reclamo moi importante e vai a levar a moitísimas persoas ao Museo do Mar. Obviamente, eu non querría decir unha data nin por arriba nin por abaixo, porque podo ou pasarme ou quedarme moi escaso, non? E despois se pode utilizar na miña contra, como soe a dicirse, pero en todo caso, a clave do éxito desta exposición é que toda Galicia sabe que fai 800 anos un trovador chamado Martín Codas fixo un documento cunhas características que o facían xa naquele momento prácticamente único, que estaba este documento nun dos templos do coñecemento universal a nivel mundial e que a partir de hoxe vai estar en Vigo, vai estar en Galicia e nos vai facer sentirnos realmente orgullosos da nosa lingua e da nosa cultura. É un documento que fala da nosa historia do galego, da lingua propia de Galicia. Vostede o dicía, era o idioma que falaban entón os reis, as clases altas. Non sei se habría que facer algo de autocrítica de cos 800 anos que teñen pasado o uso do galego tamén debería servirnos para ver se está sendo un idioma que realmente usa a poboación. O digo porque parece que cada vez hai menos galego falantes. Neste sentido tamén hai algo de polémica de que é o que se está a facer co idioma ou cal é o futuro do noso idioma. Tamén debería servir para reflexionar. Sí, eu creo que debía facernos reflexionar no sentido da importancia que ten para unha sociedade ter unha lingua propia, como o galego, e ter dúas linguas, como somos en Galicia ou como somos nuestras comunidades autónomas, que temos dúas linguas, e iso é unha riqueza. Temos o castelán, o español, que nos abre as portas, por suposto, ao conxunto de España, pero nos abre as portas pois a un conglomerado de países enorme. O galego, o español é a segunda lingua franca do mundo despois do inglés. Pero tamén temos o galego por a proximidade
que temos co mundo lusófano con Portugal, tamén nos abre as portas pois, a un volumen de poboación a nivel mundial enorme. Pensemos en grandes países, Brasil, Angola, Mozambique, é dicir, nos abre as portas á lusofonía. Non? E creo que debemos estar orgullosos de ter esta capacidade de coñecer dúas linguas, de poder usalas. E depois cada persona ten a liberdade, obviamente, de usar a lingua que queira, faltaría máis, non? Pero creo que os galegos temos unha gran riqueza no manexo habitual e constante de dúas linguas que tampouco temos no mundo, digamos, no que é a rúa, problemas sociales ou problemas no uso das linguas, e o que creo que temos esa riqueza e esa capacidade. O que sí que hai cada vez menos galegos-falantes. Por exemplo, vivimos nunha cidade onde galegos-falantes realmente pouquiños. Pero tamén é certo, e este é un dato que sempre xurde e hai certa polémica, tamén é un momento onde temos maior número de persoas en Galicia cun coñecemento pleno, oral e escrito do galego. Obviamente, nós o que temos que facer, e tamén como responsables de política lingüística, temos que potenciar e favorecer o uso do galego en todos os ambientes, nos ambientes urbanos, nos ambientes rurais, nos ambientes empresariales, nos ambientes juvenis, e potenciar e dignificar o galego. Ao final, eu teño amigos en Vigo que falan en castelán, e eu falo en galego habitualmente, non? E nos entendemos perfectamente. As linguas teñen que servir para unirnos, teñen que servir para comunicarnos e deben servir un pouco para xenerar relacións humanas, non? E efectivamente hai espacios onde hai un maior uso e outros un menor uso, pero o que sí é certo é que os galegos utilizamos en liberdade e sin ningún tipo de conflicto social pois calquera das dúas linguas en calquer circunstancia. Falando de conflictos políticos, esta exposición do Pergamiño no Museo do Mar, o Museo do Mar era o lugar escollido outro día por vostede mesmo, polo vicepresidente da Xunta, pola Xunta, para facer unha valoración desa decisión do Ministerio de Cultura, imos cambiar de tema, da proposta do Parque Nacional Marítimo Terrestre, ou marítimo somente, ao final, das Illas Atlánticas, para esa proposta ser nomeado Patrimonio Histórico por parte da UNESCO. Unha proposta que presentou a Xunta, que lle cambiou o nome para darlle maior protagonismo ás Illas Cíes, co cal, a día de hoxe, Illas Cíes, Parque Nacional Illas Atlánticas, foi acollido, facían esa valoración tamén no Museo do Mar. Que representa este paso realmente para esa candidatura? Bueno, este paso é o paso máis importante que hai en toda a tramitación administrativa para poder chegar ao que queremos, que é a definición, a clasificación como Patrimonio da Humanidade. Isto significa que o Consello de Patrimonio Español, formado por todas as comunidades autónomas, apoiado de xeito unánime a candidatura cunha vocación inclusiva na Xunta de Galicia, onde as CIES e o conxunto do Parque Nacional forman unha unidade. E por que é tan importante o conxunto do Parque Nacional? Porque facer unha presentación dunha candidatura só e exclusivamente por unha parte do Parque Nacional sería, sin dúbida, moi cuestionado e sería prácticamente inviable impulsar. Non ten intención de renunciar á súa candidatura? Bueno, o Concello, obviamente, xa o coñecemos a través dos medios de comunicación que quede plantexado, pero, obviamente, eu poño un exemplo, non? É dicir, as Illas Cíes son moi importantes, pero o conxunto do Parque Nacional reforza as Illas Cíes. E as Illas Cíes, tamén, en certa medida, son unha locomotora por resto dos archipélagos, non? Eu creo que se sumamos, construímos. O Concello quere que as Illas Cíes sean Patrimonio da Humanidade? Sin dúbida. A Xunta, tamén. Que a quen se lle fai daño se, ademais das Cíes, aparecen o resto do Parque Nacional? A ninguén. Non só non se lle fai daño, senón que a candidatura exclusiva das Illas Cíes tería moitas dificultades por fragmentar unha unidade como é o Parque Nacional. Eu creo que aquí, ao final, perdona, se me perdonas, aquí ao final, dentro isto tarda unha serie de tempo, non? Aquí ao final, a nadie lle vai importar ou non vai ter unha trascendencia de quen fixo a proposta, se unha administración ou a outra. Creo que aquí ao final o que temos que, o objetivo final é que as CIES, igual que o resto do Parque Nacional, acade pois un marchamo que non é nada fácil chegar a ser Patrimonio da Humanidade. E o feito, o paso dado o outro día no Consello de Patrimonio Histórico é o paso máis importante. A partir de aquí o Ministerio o remite a UNESCO o vai asumir como propio e entramos xa pois noutra fase que é un escenario completamente diferente que nos vai levar, insisto, ao que queremos, unha perspectiva inclusiva, chegar a un punto onde as CIES, conxunto co resto do Parque Nacional, sexa Patrimonio da Humanidade.
A pregunta é, a Xunta vai a tramitar a proposta do Concello, porque o Concello ten por obriga tramitalo perante o Ministerio a través da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia debería trasladala ao Ministerio. Obviamente, si se presenta aquí hai unha cuestión que é importante. Primeiro ten que facerse. Ten anunciado o alcalde que sería ao longo deste mes ou se cadra no vindeiro. Eu lembro en maio que se puxo incluso unha data que era o 24 de xuño para presentar xa un documento, non se presentou. Co cual, bueno, supoño que agora pois se fará, en todo caso, si eu poño un exemplo tamén que creo que é significativo, non? Se nós temos un edificio con X plantas e se quere plantexar pois só unha planta para unha declaración ou para o que sexa, e xa está o conxunto, non ten viabilidade. Quer decir que a Xunta non vai a tramitar a proposta, que será a proposta do Concello? Primeiro teremos que ver o que envía. En función de que envía, habrá que facer, digamos, unha evaluación técnica do plantexamento e habrá que tomar as decisións. Non sabemos o que nos vai enviar, non sabemos se vai enviar algo, pero o que sí sabemos é que o importante é que nun proxecto deste tipo rememos todos xuntos, porque cal é, digamos, agora a situación ou cal é o plantexamento polo cual non nos queremos sumar a un proxecto no cual hai 4 partes, 3 están de acordo, unha non está de acordo, e sabemos que esa parte sola, por si sola, tería moitas máis dificultades que o conxunto. Creo que aquí temos que pensar en positivo, pensar no que realmente importa, non intentar estar constantemente xenerando confrontación política ou dios políticos e ir ao fondo do asunto. E o fondo do asunto é que o conxunto da candidatura como Parque Nacional ten forza, que as Illas Cíes son o elemento tractor máis importante deste proxecto e que a partir de aquí o que intentamos, eu teño dito xa en moitas ocasións, temos que estar e temos que traballar todos xuntos e non facer aspectos, se se quere, casi caprichosos, non? Pensar que unha cousa é monopodio dunha persona, porque eu non digo xa o Concello, non digo a cidade, digo dunha persona que pensa que pode ter o monopodio pois dunha tramitación. E en este sentido creo que o importante é que sumemos e o importante é que saquemos adiante este proxecto. Conselleiro, o paso dado é, sin dúbida alguna, importante, hai que pasalo para chegar á meta, pero tamén é certo que son moitas as candidaturas que están nese punto, entre outras a da Ribeira Sacra, que leva 20 anos, creo que agardando. Quer decir, isto tampouco que nos achegue demasiado a meta, é dicir, obviamente un paso dado, pero estamos falando dun escenario a curto plazo non, a medio largo plazo, no mellor dos casos. Aquí se intentou un pouco desprestixiar ou sacarlle valor a penetración na lista indicativa, non? Isto non é un trámite máis, isto é o trámite. Pero todas as que están na lista indicativa, todas serán elevadas a UNESCO? O digo porque este ano está o Parque Nacional das Illas Atlánticas, 3 ou 4 máis, me parece que están. Todas van a ser elevadas? A ver, nas listas indicativas que están na UNESCO, a partir de aí, digamos, os impulsores teñen que convencer aos técnicos da UNESCO de que esta candidatura é merecente. Citas a Ribeira Sacra, un proxecto no cual tamén estamos traballando. Na Ribeira Sacra se comenzou no ano 96, pero houve moitísimos anos onde non se fixo absolutamente nada, estuvo en stand-by absoluto. Nos últimos 2-3 anos se puxo en marcha outra vez o proxecto, e estamos ahora ca declaración de Vic, pero xa estaba na lista indicativa no 96, fai 20 anos. Non vai pasar isto aquí, nin moito menos, nin moito menos. Nós temos, en marzo, aproximadamente, estará xa na lista indicativa da UNESCO. A partir de aí, se hai un ano, digamos, onde non se pode facer nada. O sea, que España, perdón, non ten que seleccionar agora unha das que están na lista indicativa que entraron este ano. Non, España o que ten que facer... As 3 ou as 4 que se están... España o que ten que facer é, cada ano, plantexar unha petición. Ahora mesmo sabemos que xa hai algunhas no 18, no 18, no 19 e no 20 que xa están, de algún xeito, na lista de cola, non? Como os avións, cando xa non xa do porto. Correcto. A partir de aí, do 21, 20 aproximadamente, xa se comeza a ver ocos. Aí é onde vamos a traballar para que de xeito inmediato, 20, 21, 22, se poida plantexar España. Para que quede clariño. Poida plantexar isto a UNESCO.
Estamos falando dun tempo de 5, 6, 7 anos. Pero para que sexa o Parque Nacional das Illas Cíes e non, me parece que era os tambores de Calanda ou algo así, que se presentou tamén este ano, ou outras, teñen que competir entre elas, primeiro, agora mesmo, no ano 2017, hai varias nesa lista indicativa. Aí é onde temos nós Ten que competir primeiro entre elas para que España escolla unha. Correcto. Aí é onde temos a nosa capacidade, sobre todo sendo un parque nacional, para poder situar na plataforma española o plantexamento que se impulsa de CIES Parque Nacional. Estamos seguros de que se houbera fragmentado o Parque Nacional non habería ninguna viabilidade. E hai un dato claro. Ata o momento, todos os bienes que son patrimonio da humanidade no ámbito natural, como é o caso, os seus lindes son exactamente os mesmos que o Parque Nacional. Iso é algo moi importante, porque non podemos fragmentar artificialmente unha unidade, e o Parque Nacional configura unha unidade. Obviamente, con diferencias internas, non é o mesmo ONS que Sálvora, nin Sálvora que as CIES, nin CIES que Cortegada. As CIES é o máis significativo, pero todo o conxunto reforzan a unidade. Co cual, eu aquí creo que temos que ser conscientes que este é un proxecto longo, é un proxecto que en certa medida vai demandar seguir traballando, e é un proxecto que, obviamente, neste momento, a candidatura CIES Parque Natural está situada, digamos, no carril que ten que estar, e a partir de aquí temos que traballar. Obviamente, todo o que sea xenerar interferencias ou poñer paus na roda, pois pode xenerar dificultades, porque, insisto, a competencia é moi dura a nivel nacional e a nivel internacional. Pero ata ahora, no pasado Consello de Patrimonio, de xeito unánime, todas as comunidades autónomas de España, incluído as de diferentes partidos políticos, apoyaron esta candidatura. Eso é, incluído Cataluña. Incluído Cataluña, eso quer dicir que se están facendo as cousas ben, e se van a seguir facendo as cousas ben, e se vai chegar ao obxectivo que temos. Cando? Nun tempo moi prudencial, e vamos estar moi encima deste proxecto para que o poidamos ver pois o antes posible. O galla que máis pronto que tarde, efectivamente, as Illas Cíes e o conxunto do Parque Nacional das Illas Atlánticas teñan ese recoñecemento que a ben seguro merecen como tal. Román Rodríguez, conselleiro de Educación e Cultura, moitísimas grazas pola súa presencia aquí en Localidad Vigo. Pechamos con ese chamamento á poboación de Vigo, de Galicia, incluso, por que non, os nosos veciños portugueses, de que se acheguen ao Museo do Mar a ver esa exposición do Pergamiño Vindel que se inaugura os martes, día 10 de outubro, que permanecerá aberta no Museo do Mar ata o vindeiro mes de maio. En maio, efectivamente. De maio, no, de marzo, de maio. Bueno, entrou unha dúbida, pero 6 meses. 6 meses, facemos a conta, dame marzo. Moi ben, pois nada, moitísimas grazas a vostedes, invitarles a que vayan a ver esa exposición e invitarles a vindeira semana a ver unha nova entrevista aquí en Localidad Televigo de Cantón. Xa o saben, sexan felices.